A violencia de xénero dille non. Que facer fronte á violencia de xénero? Son só algúns dos títulos dos folletos que a Xunta de Galicia está a poñer en circulación co gallo do Día Internacional en contra da violencia de xénero. A Secretaria Xeral de Igualdade e a de Comercio da Xunta de Galicia estiveron este martes en Sanxenxo para presentar na Praza de Abastos da localidade a campaña do vindeiro 25N. Concretamente aquí nos cederon un pequeno estanque delas, donde aparte da campaña gráfica da Xunta, tamén temos trípticos de información para todas aquelas mulleres, para todas aquelas persoas que queran información, se todavía non deron o paso, se son usuarias ou coñecen algunha persoa, pois que sepan a onde acudir. A representante dos praceiros de Sanxenxo sinalaba que despois dos esforzos das xeracións anteriores por conseguir que esta lacra desapareza, lamenta que aínda a día de hoxe sexan necesario este tipo de campañas. Que xa non debía de existir isto, que xa debíamos de estar noutro paso, noutro nivel, arriba, porque o que decía, que nós fomos generación que luchamos moito pola igualdade. Dende o Concello recordan a todas as mulleres que non saiban onde acudir que na vila hai un centro de información á muller. Que o Centro de Información ás Mulleres que está aquí en Portonovo, recordar que ali estamos, que ali prestamos todo o ano axuda, que é o punto máis lila que podemos ter en Sanxenxo, é o CIN, que sempre que necesiten algo ali estaremos encantadas de atendelos, que temos atención psicolóxica e asesoramento xurídico pois para todas as mulleres que sufran. A responsable de Comercio da Xunta de Galicia sinala que a actividade das prazas de abastos da comunidade permite chegar a máis xente nun espazo curto de tempo. Iso, a labor que fan as prazas de abastos, de compromiso coa sociedade, de como fan pobo, de como se entregan, con causas como esta, pois levantan a voz, xa decíamos, prácticamente nas plazas hai unha gran maioría de mulleres traballando, pero tamén mulleres que acuden a elas. Recordarlle aquela que o poida necesitar que están á súa disposición os teléfonos como o 091, o 062 e incluso o 112.